O goberno local de Oute reafirma a súa aposta polo turismo, que rexistrou cifras récord. Tamén destaco o incremento das actividades culturais e a boa acollida da veciñanza. Un dos obxectivos que tiña o equipo de goberno de Outes cando accedeu a alcaldía era dar a coñecer o municipio. Logo de anos de traballo, están a recoller os froitos que chegan en forma dun aumento das visitas realizadas á localidade nos últimos tempos. Acompañando a oferta importante que xa temos, é o traballo que se leva feito por parte dos actores privados, os empresarios e, e o colectivo dos hosteleiros nos últimos anos. Esa era a nosa intención e creo que aí tamén houve un, un, un pasos cualitativos e do mesmo xeito nos, nos outros ámbitos, non? no ámbito cultural e non, en todos os ámbitos que de xestión do Concello. Dentro do ámbito cultural, o goberno local impulsou novas citas que ademais atraeron a novos visitantes ao municipio. Eh, sí, evidentemente, non, nós unha das cousas que que se fixeron foi apostar non só polo turismo, senón polo desenvolvemento económico en xeral, eh e no ámbito do desenvolvemento económico do turismo, fa, e turismo, eh e tamén de apoio ao tecido comercial, fanse cousas novas, diferentes que se van seguir facendo, non? Estou falando da feiriña que se fai aquí na propia Serra de Outes ou este ano pasado fixose a feira náutica do Freixo posiblemente non se faga no 2023, pero siga sí, a nosa intención é facela no 2024. A súa aposta pola cultura e o patrimonio reafírmase coa inauguración do espazo museístico da Carpintería de Ribeira, situado no estaleiro Ciprián, en Broña. As súas portas abriránse por primeira vez mañá ás 12 da mañá.